Boas tardes. Hoxe non está aquí o presidente, vamos a presentar os que van a estar no acto aquí presentes. Manuel Iglesias, como representante da Unión Deportiva Ribera, está o coordinador de fútbol base Nel Gómez Rodríguez e o alcalde de Rosal, Jesús María Fernández Portela. Vamos a presentar aquí o segundo torneo infantil do Ribera Concello do Rosal, que será este próximo sábado 7 de abril, o sábado santo. Eu vou a falar en nome dos pais e as nais que temos os fillos no Ribera e desexamos que o clube medre consiga financiación e sobre todo porque nos gusta o fútbol e os beneficios dun deporte colectivo e a convivencia entre todos, pais, xogadores técnicos ou directivos. Este ano pasado se fixo a primeira edición alentados pola presencia do Getafe e a gran disposición da xunta directiva, responsables técnicos e pais. O éxito acadado nos motivou a facer o 17 de maio de 2011 un torneo alevín e benxamín no que mobilizamos a máis de 2.000 nenos, ou persoas en global. Aproveito para adiantar a segunda edición do torneo alevín e benxamín que será o 17 de maio, que este ano levará o nombre de Memorial Iago Ameal. Este ano 2012 a organización, coa afán de mellorar, decidiu darlle unha nova dimensión. Apostouse pola presencia de equipos de relevancia como Celta, Pontevedra, Areosa, Valmiñor, Getafe, Guardés, Erizana ou Ribera. Preténdese así ter máis calidade futbolística, máis repercusión deportiva e poñer en valor unha magnífica instalación e unha magnífica ubicación como é o Concello do Rosal. Outra novedade será que os equipos xantarán nun restaurante da localidade, 160 xogadores e técnicos aproximadamente, dando un salto de calidade no torneo, e haberá árbitros federativos e trofeos de calidade, que tamén volven a ser importantes. Para realizar todo isto é necesaria unha importante financiación e esforzo organizativo. Remato xa, pero non quero esquecerme da importancia que teñen para nós as axudas. Gracias especiais a Juan Carlos Álvarez Flores, todos sabemos da súa dedicación humana e da ilusión que aporta a todos, en especial os que estamos na organización con él, como somos Leo Rodríguez Sesto e o coordinador das categorías base do Ribera, Nel Gómez Rodríguez. Os pais tamén hai que agradecerlles a colaboración desinteresada, especialmente a Valentín, aquí presente, peza importantísima na financiación, e sabe ben por qué. Dar gracias a casas comerciais colaboradores e a xunta directiva con iniciativa, ánimo e esforzo para conseguir cadrar as contas dun clube que move a máis de 150 nenos e adultos. O Concello, encabezado polo alcalde, Jesús María Fernández Portela, pon a nosa disposición unha magnífica instalación como é a Mata e unha colaboración incondicional que atopamos nelos, tanto no alcalde como nos concelleiros. Nos fixeron chegar a Diputación e a Fundación para o Deporte Galego, esta última a través de un veciño ilustre como é o secretario xeral para o Deporte, José Ramón Letelasa. Gracias a todos, agardamos bo tempo, que é importante, e que nada ni naide estropee a festa do fútbol de Rosal. Esta é a presentación e agora imos por partes. En primer lugar vai a intervir Manuel Iglesias como representante do Ribera, que nos vai a falar, lógicamente, deste torneo. Do Ribera, estamos moi contentos ca organización deste torneo, ca xente colaboradora, aos cuales lle agradecemos moito, igualmente que as entidades colaboradoras, ayuntamientos, diputación, Deporte Galego e todas as casas comerciales que participan e axudan a fomentar este tipo de eventos. A xunta directiva, últimamente, está moi contenta con este tipo de torneos. Como ben dice Manu, temos 7 equipos federados, manejamos por encima dos 150 nenos en edades de xogar ao fútbol desde os 8 anos, 6 anos, hasta os 30 anos. E nada, agradecerlle todos os esforzos que realizan tanto desde o Concello como a todos os demais xadores. Nada máis. No meramente deportivo, como comentou Manu, contamos con 8 equipos, o Ribera como equipo organizador, o Sporting Guardés, o Erizana, o Real Club Celta, Pontevedra, Areosa, Getafe e o Valmiñor. Estes 8 equipos dividímonos en 2 grupos de 4. O grupo A sería Ribera, Guardés, Pontevedra e Celta, e o grupo B que sería Erizana, Valmiñor, Areosa e Getafe. Cada grupo xogará unha liguiña e pasarán os 2 primeiros de cada grupo. A duración destes partidos será de 30 minutos. Empezaremos ás 9 da mañá e terminará a primeira fase aproximadamente ás 5:30, se todo sai ben. As semifinales disputaránas o primeiro do grupo A co segundo do grupo B e o primeiro do grupo B co segundo do grupo A. As semifinales, igual que a primeira fase, tamén serán partidos de 30 minutos.
Os ganadores de cada semifinal disputarán unha final de 2 tempos de 20 minutos, calculamos que poderá ser sobre as 7:30 da tarde, e nada, decidir o terceiro e cuarto puesto decidiremos logo a penaltis directamente. Sobre as 8:30, se todo sale ben, se non hai ningún retraso, será entrega de trofeos. Habrá un trofeo para todos os equipos participantes, trofeo para o mellor xogador, para o máximo goleador e para o mellor portero. Hombre, como alcalde, é para min unha gran satisfacción, por suposto, participar na presentación deste segundo torneo infantil Unión Deportivo Ribera que se celebra no noso concello, posto que durante ese fin de semana se vai, acaban de comentar os compañeros de mesa, se vai a participar neste torneo unha serie de equipos de toda España, podemos decir, porque de toda Galicia seguro, e algún de Madrid, o cual pois non deixa de ser unha honra e unha gran satisfacción, como digo, que no Rosal se celebre este segundo torneo. Pero un torneo que hai que destacar sobre todo a labor, por eso hai que felicitalos e agradecerlle a este grupo de pais que xunto coa directiva da Unión Deportiva Ribera son capaces de traballar arreo para que este segundo torneo sea un éxito deportivo e un éxito social, porque hai que ter en conta que o deporte non é só deporte, senón tamén é relación social entre distintos povos, entre distintas cidades e entre distintas sociedades. Estou seguro que vai a ser así e desde o Concello pois porse a disposición, como sempre estudamos do deporte, da cultura do deporte, pero sobre todo co deporte base, co deporte de nenos e nenas, porque é a base do futuro. Neles está a base do deporte e eso temos que como administración, a pesar das dificultades que todos sabemos que estamos pasando, todas as administracións, porque se citou aquí a deporte galego, a Diputación Provincial e, por suposto, o Concello non pode tampouco quedar fora destes eventos, pero todos sabemos as grandes dificultades, pero con dificultades, pero sobre todo con traballo, como dixen ao principio, de todas estas persoas engrandecen o deporte e engrandecen o Rosal. Por lo tanto, repito, o meu agradecemento a todos, a Unión Deportiva Ribera, a Nel, a Manuel, a Juan, a Leoncio, a directiva, a todos, de verdad, moitísimas gracias por o vosso traballo, porque hai que dicilo, e o digo reiteradamente en moitas ocasións, que se fai moitos eventos deportivos, se fai moitos eventos culturales, é porque hai detrás un equipo humano que desinteresadamente participa, organiza e colabora. As administracións solas non seríamos capaces de levar adiante todo o que se fai no Rosal e en outros concellos. Francamente, moitísimas gracias, e tamén aos medios de comunicación, por suposto, non podemos esquecernos deles, que son un puntal fundamental na difusión destes eventos, na colaboración, na participación, e levar adiante por os distintos territorios a actividade deportiva, porque eles son tamén, como digo, base importantísima para que todo conxuntamente consiga, como dicía Nel e dicía Manuel, un éxito de celebración o día 7 de abril no Campo da Mata. Por miña parte, nada máis.